Marcos Gómez alzouse co máster de ollo cero do Barbanza Golf na categoría absoluta na modalidade de Handicap Loices foi o mellor. Este fin de semana tivo lugar un dos grandes torneos da zona, o máster de ollo cero golf, organizado polo Barbanza Golf. Unha vez máis o máster non decepcionou con igualdade ata último foxo, demostrando o gran torneo do que puideron disfrutar os espectadores. Un total de 90 participantes deronse cita en movimenta, onde destacaron nas diferentes categorías varios nomes xa recoñecidos. Por un lado, Marcos Gómez non deu opción aos seus rivais e fixose co campeonato absoluto. No segundo posto rematou Daniel Varela e Martín Rosende completou o podio. Doutra banda, na modalidade de Handicap, Loice subeu ao primeiro posto, seguido de Clara Grelo e Santiago Sánchez. O mellor approach a tan só 14 cm wets SM8 foi para Rubén García, un novo evento no cal tamén colaborou o Real Aeroclub de Santiago de Compostela.